A Xunta reafirma o compromiso co emprendemento e o emprego para fixar a poboación co foco posto no comercio e nos retornados. O Concello do Carballiño celebra mañá sesión plenaria falando de turismo, recaudación, desbroces e subvencións. Punxín pon en marcha varias melloras no acondicionamento de camiños municipais. O Carballiño homenaxe a Antonio Palacios dunha nova conferencia e a estrella dunha proxección no Templo da Veracruz. Hola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falando das novas iniciativas que está ponendo en marcha a Xunta de Galicia na súa aposta referente por fomentar o emprego e o emprendemento. Así sacaron novas liñas de axudas destinadas a potenciar o comercio, sobre todo, e a facilitar ese retorno de emigrantes a Galicia. O conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, José González, compareceu no pleno do Parlamento Galego para dar conta dos eixos estratégicos de actuación a fronte do seu departamento. Destinarase casi o 90% dos orzamentos deste ano ao eido do emprego. Co propósito de cubrir alrededor de 15.000 vacantes laborais existentes, puxo en valor novidades como a ferramenta pioneira EMI, disponible nas 54 oficinas de emprego de Galicia, para casar oferta e demanda en tempo real mediante intelixencia artificial, a que se suman 140 orientadores laborais. Dentro da mellora das oficinas de emprego, eh, tamén eh, dixéramos como eixos fundamentais nos que vamos a traballar. En primer lugar, destacaría a aposta pola formación dos nosos orientadores. Temos que traballar con eles para millorar a creación dos itinerarios laborais dos desempregados. Temos tamén que eh, millorar o traballo de perfilado competencial das persoas demandantes de emprego, é dicir coñecer cales son as habilidades que temos que incentivar e eh, apoialas pola vía da formación, e para iso utilizar ferramentas baseadas na inteligencia artificial e analítica avanzada que sexan capaces de sincronizar en tempo real a oferta e a demanda laboral. Eu quero destacar aquí que Galicia é pioneira no uso destas ferramentas informáticas coa ferramenta EMI que se está ponendo a funcionar en todas as nosas oficinas de emprego. Hai outra cuestión importante, señorías, que ten que ver coa prospección das necesidades dos postos de traballo das empresas galegas. Vamos a traballar a nivel comarcal eh, para que esa prospección se poida facer de xeito máis afinada e determinar esas necesidades de posto de traballo dos diferentes sectores empresariais en cada ámbito comarcal a través dun seguimento e titorización específico. No referido ao comercio, o conselleiro recordou medidas recentes de éxito como a quinta edición da campaña Bono Activa Comercio, que logrou movilizar 12 millóns de euros en vendas con case 7.000 negocios adheridos en toda Galicia e que se reeditará en outono. É primordial neste senso desenvolver unha estrategia na que xa estamos traballando que incrementa a competitividade do sector do comercio polo miúdo galego, apoiándose nas novas tecnoloxías. Non hai que equipararse ás plataformas tecnolóxicas, pero sí que hai que traballar neste ámbito. Incentivar o desenvolvemento dun comercio especializado, de calidade, fortalecido e moderno. Un comercio próximo á cidadanía que promova o consumo responsable e desenvolva unha actividade sostible. Temos que traballar entre todos en promover un sector do comercio polo miúdo, innovador, intensivo no uso das TIC e con capacidade para crear experiencias de compra memorables. Fonte de emprego e riqueza. Facilitador de amplos servizos en proximidade que contribúan tamén a fixar poboación no contorno ur urbano e rural. Volvo a insistir, sobre todo, nas vilas cabeceiras de comarca. Adaptando e transformando o sector nas novas tendencias e o respecto ao medio ambiente. En canto a oído da emigración no marco da Estratégia Galicia Retorna 2023-2026, González referiuse ao programa Retorna Cualifica Emprego, que se reeditará para seguir ofrecendo en orixe traballos de calidade cos que volver a Galicia. O eixo fundamental da Estratégia Retorna dentro da Consellería, sin duda, o programa Retorna Cualifica Emprego, no que pretendemos que a xente que veña, veña xa con... Eh, postos de traballo cualificados, cunha selección en orixen o máis afinada posible. Tamén neste ido afondaremos na necesidade de cubrir as súas necesidades básicas, non só o tema sanitario ou o tema do colexio dos seus fillos, sino tamén as necesidades de vivenda. Con este eh, programa do Retorna Cualifica Emprego, incrementamos a nosa poboación, dinamizamos a nosa economía, pero tamén favorecemos a cobertura das vacantes laborais existentes en Galicia, aquelas, aquelas eh, 15.000 plazas que lle decía. E pasamos agora a política municipal. O Concello do Carballiño reúnese maña en sesión plenaria. Hoxe contamos e escales son os puntos da orde do día. Entre eles, falar de potenciar o turismo, das subvencións para asociacións e clubes e tamén do servizo de recaudación. A Corporación do Concello do Carballiño reunirase na xornada de maña xoves en sesión plenaria. Como cada mes, poderase seguir en directo dende as 9:30 da maña a través da nosa canle. Neste caso, a orde do día contempla o expediente de accións preparatorias dos contratos de concesión do Servizo Integral da Auga deste municipio. O seguinte punto será unha modificación puntual do pexón na que se contempla a ordenanza número 9 correspondente a equipamentos e dotacións. En canto ás mocións dos grupos da oposición, o Bloque Nacionalista Galego pide unha promoción maior do turismo activo, en concreto do Camiño dos Arrieiros. Pola parte de Espazo Común, levando dúas mocións, unha delas pide aclarar a situación do Servizo de Recaudación Municipal e a outra apoiar aos veciños afectados polas cartas que obrigan ao desbroce das fincas. Por parte do Partido Popular, debaterán sobre a aprobación de subvencións para asociacións e clubes do Concello do Carballiño. E tamén estivemos hoxe no Concello de Punxen. Así, o seu Concelleiro de Obras anunciou nos que se están a executar varias melloras en acondicionamentos de camiños municipais. Tamén anunciou outras que se levarán a cabo nos vindeiros meses, por un total que ascende a preto de 600.000 euros. O Concello de Punxín acaba de poñer en marcha unha serie de actuacións destinadas ao acondicionamento de camiños, tan necesario en algúns puntos. O Concellero de Obras, Eladio Fernández, detallou algúnas das actuacións como a da pista que vai ata o Viñao e a de San Estevo ata Lamas. Nesta semana tamén adxudicaron outro tramo en Freás ata o límite co Concello de San Amaro, que se executarán un prazo de tres meses. De cara aos meses de agosto e setembro, comezarán as zonas que restan para finalizar o acondicionamento da zona do Bañiño, cunha inversión de preto de 300.000 euros. Asegurou que faltan moitas cousas ainda por executar, pero destacou que teñen a firme intención de chegar a todos os povos. Xín, estamos actualmente eh, Eu levo a Concellería de, de Obras eh, Estamos facendo as obras eh, do Viñao eh, A pista que vai ao Viñao E a continuación vamos a iniciar A de San Esteban a Lamas eh, Nesta semana eh, Axudicamos tamén Un magnífico tramo que engloba Todo o que é a zona eh, urbana De Freas hasta o límite Con o co Concello de San Amaro Que teñen un plazo de 3 meses Para eh, ser realizadas E eh, eh, a continuación, eh, creo que hacia o mes de agosto ou setiembre, eh, vamos a empezar as obras eh, que nos restan na no, no zona termal do Bañiño, concretamente unha inversión de 300.000 euros. Por tanto, entre, entre unhas cousas e outras, estamos en torno a 500.000 600 e 600.000 euros que temos xa aprobadas para Punxín. Eh, non cabe duda que faltan moitas cousas necesitamos chegar a todos os povos chegaremos a todos os povos porque todos teñen necesidades pero eh, paso a paso evidentemente somos un Concello pequeno con recursos limitados pero sin lugar a dúdas todos os pobos do, do, do Concello que teñan necesidades van a ser atendidos desde a Concellería de Obras e desde o Goberno Municipal de, de Punxín E no eido cultural, esta mañá presentouse unha nova actuación dentro desa homenaxe no ano Palacios, aquí no Carballiño. Así este ben resteremos unha actividade que conxuga imaxe e sonido. Así teremos unha peza documental escenificada no templo da Veracruz acompañada por a Coral do Casino. O Salón de Plenos acolleu hoxe a presentación dunha conferencia cunha estrella dunha proxección no Templo da Veracruz, dentro do programa Atlas Palacio, que está a desenvolver o Concello do Carballiño con motivo do 150 aniversario do nacemento de Antonio Palacios. Para nós hoxe é un día importante, continuamos profundizando na figura e eh, na divulgación da obra eh, de Antonio Palacios, Este é o ano, como ben sabedes, o 150 aniversario do seu nacemento. O Carballiño ten moito que dicir, gracias ao, ao, ao Templo da Veracruz, que é unha das grandes ollas religiosas da, do autor, e, dende logo, pois para nós tamén é un día de agradecementos, é un día de agradecementos porque, dende logo, moitísimos colectivos do Carballiño se levan sumado a esta iniciativa, co que fai é convertir o Carballiño tamén nun centro pois, de, atención que tamén ten a súa relevancia no turismo tamén, seguramente tamén colabora nas, nos boas datos turísticos que temos neste ano e, e por eso tamén pois, queremos agradecer esa implicación de todos os colectivos hoxe, por exemplo, pois, se pode ver que, que contamos con dos representantes da Coral do Casino, da Coral Polifónica do Casino, a quen agradecemos sempre a participación na vida cultural, e, dende logo, pois, no momento que xa me pichelo, o seu director, que nos acompaña hoxe tamén, pois, coñeceu pois, eh, que, que, que se podía pois, eh, colaborar neste proxecto, pois non nos duvidou polo que sei, e polo tanto, pois, tamén lle agradecemos tanto el como o resto do colectivo pois, eh, a súa participación e a súa implicación. Este novo evento será este Benres, día 31, no Templo da Veracruz, a gran obra de Palacios. Trátase dunha conferencia do autor do proxecto Atlas Palacios, seguida dunha instalación audiovisual efémera na arquitectura interior e que rematará cun recital da Coral Polifónica do Casino, tratándose así dunha maridaxe entre imaxe e sonido. Imos facer unha especie, a partir das oito e media, imos facer unha pequena introducción eh, para falar de en que consiste un pouco todo o proxecto do Atlas Palacios. Eh, despois imos eh, intentar eh, explicar eh, algúns aspectos eh, non demasiado técnicos da arquitectura eh, dese de, des edificio, senón eh, interpretacións estéticas, non? Eh, que non sempre é o mesmo falar de arquitectura que de, que de lecturas estéticas que se poden facer dos espacios. Eh, mentras isto vai ocorrendo, eh, o, o que vai poder comprobar a xente é eh, como esa iglesia, esa obra maestra, pode funcionar tamén como unha caixa de luz. Entón, imos lle dar a oportunidade a propia arquitectura que fale por si sí mesma, e que, dada a hora en que convocamos a xente para este evento, se poda apreciar como esa luz que tamén manexa no interior da igrexa, a arquitectura e o xeño de Antonio Palacios, vai desaparecendo pouco a pouco, vai acariciando determinados espacios ou puntos en concreto do edificio, retirándose eh, o que vai ocupar un poquinho ese, ese lugar vai ser a, a, as músicas as, as pezas de, de que nos aporta eh, o sea, que, que brindará a coral eh, da manda a dirección de Sergio eh, me, me propuxo desta de A nosa función neste acto, eh, máis que nada, é facer unha, unha maridaxe entre música e imaxes nun momento para finalizar eh, un acto que me parece unha das citas culturais máis importantes deste ano, pensando eh, no que supón a Veracruz, xunto co Pulpo, eh, Castermas, eh, Cascañas de Cerviño, e incluso podemos dicir ahora o Arenteiro, que, que xa trascende non solamente o Carveño, senón a provincia, xa, xa digamos que é un equipo que trascende a Galicia, pois, pois bueno, eh, ono, ono... a nosa actuación está composta en tres retos. Conseguir ese maridaxe para crear unha atmósfera, unha atmósfera adecuada, e onde o público pois, está, está vendo a Palacios ou a Palacios máis artístico e non seamos a guinda do pastel sin que a guinda sea máis grande que o pastel, pois digamos que é o noso primeiro reto. E como afrontar eso? Pois bueno, en que nos eh, temos moita carga interpretativa na nosas situacións, pois ten que trascender un pouco máis o musical sobre o interpretativo para que a xente se poida eh, sumerxir nesa atmósfera e disfrutar totalmente do que vai a ver e do que vai a entender. O segundo reto é eh, é o propio edificio que ten unhas particularidades acústicas e constructivas eh, que, bueno, gracias a Dios coñecemos eh, e, eh, bueno, pero que temos que afrontar tamén con serenidade. E o terceiro reto, pois, é o repertorio que, digamos, é o traxe que se vai a poñer palacios para comunicarse con o Nord neste acto e eh, no que cabe entender un pouquiño quen era e porque era así, porque tú chegas a un edificio de palacios, ainda comentaba ahora con Xosé Manuel, é algo que te fai pararte, é algo que te impacta. É porque te parte técnica simplemente agradecer a invitación que nos fixo José Manuel Gouriño para participar neste evento. Destacar que é un evento importantísimo para o Carballiño neste 150 aniversario de <coughs> Antonio Palacios, digamos, diseñador ou arquiteto da Veracruz. A min solamente dar as gracias por esta invitación, Para o párroco do Carballiño é un placer poñer o templo a disposición destas iniciativas, apoyando a simbiose de fe e cultura como neste caso. É tamén que tiña que ser pues eso, expresión eh, da, da fe e da cultura deste povo. Eu creo que na Vera Cruda se se empresa se envíos entre, entre a fe e a cultura. Eh, por a miña parte, por parte da comunidade, é un placer poñer pues, tamén sempre o templo a disposición destas iniciativas culturais que neste caso nos van a chegar a, ainda máis a, a persoa e a obra de palacios pero eh, eu creo que tamén vai haber outro gran descubrimiento que vai ser a persoa e a valía de, de José Manuel Mourinho Xesús si dixo que nadie é profeta na súa terra ele é profeta en, por España adiante eh, en Hispanoamérica pero creo que non é dabondo conocido aquí na súa terra, será tamén unha oportunidade para para conocer a súa valía como experto do audiovisual. E hoxe día 29 de maio é o día mundial da saúde digestiva. El Día Mundial de la Salud Digestiva, que se celebra el 29 de mayo, es una Este día busca sensibilizar a a poboación sobre a prevención e tratamento das enfermidades digestivas. A saúde digestiva refírese a un bo funcionamento do aparelho digestivo, cun tránsito intestinal adecuado e unha microbiota equilibrada. A función primordial é extraer dos alimentos inseridos nutrientes que nos servirán para producir a enerxía que necesitamos na nosa actividade diaria, así como xerar os enzimas e microorganismos que conforman Os diferentes órganos e sistemas donoso organismo aproximadamente o 70% de las nosas defensas concéntranse en no apareo digestivo e, concretamente no intestino con más de mil especies de bacterias digestivas distintos problemas pueden afectar al estómago y al intestino por citar algunos de los trastornos úlcera gástrica dispepsia En canto a previsión meteorológica, para mañá xove seguiremos con estabilidade, temperaturas altas, 9 graus de mínima no Carballiño e 26 de máxima. Na capital do Ribeiro, 12 graus de mínima e 33 de máxima. Isto foi todo por hoxe. Recordamos de que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou se o prefiren a través da nosa página de Facebook. Recordamos de que a farmacia de Garda para os vindeiros días será de Jesús Fontaiñas Lastra na avenida Castelao número 35. No dolemos de novo maña xoves con máis información. Recorden que a partir das nove e media poderán seguir a sesión plenaria do Carballiño en directo. A Xunta reafirma o compromiso co emprendemento e o emprego para fixar a poboación co foco posto no comercio e nos retornados. O Concello do Carballiño celebra maña sesión plenaria falando de turismo, recaudación, desbroces e subvencións. Punxín pon en marcha varias melloras no acondicionamento de camiños municipais. O Carballiño homenaxe a Antonio Palacios dunha nova conferencia e a estrella dunha proxección no Templo da Veracruz.